Como? Aínda non nos segues en TikTok? Tintón. Como? Aínda non nos segues en TikTok? Dache preguiza ou? Mira que ali estamos contando cousas interesantes e resolvemos dúbidas dos nosos seguidores, como a esta sobre o galego e o portugués. Pois mira, nin o galego ven do portugués, nin o portugués ven do galego. O galego e o portugués foron o mesmo idioma na Idade Media, o galego-portugués. Imagina dous irmáns xemelgos, pero que se foron separando co tempo. Portugal independizouse hai case 9 séculos, e a partir de aí comezou o afastamento. O portugués axiña tivo carácter de lingua oficial e espallouse polo mundo. E o galego todo o contrario, perdeu o seu estatus de lingua culta por razóns políticas. E perviviu durante séculos grazas a que o seguiu falando a xente do pobo. Co paso do tempo, o galego perdeu as vogais nasais, e o son lle que aínda se mantén no portugués. O galego tamén incorporou a geada, a distinción entre te e che. A base do galego e do portugués é a mesma, pero os dous evolucionaron de maneira distinta por razóns históricas. E os dous son igual de antigos. En TikTok facemos xogos, como a este reto de dicir o alfabeto galego de memoria e a fume de carozo. O reto do alfabeto. A ver se dá recitado o alfabeto tan rápido como a min. A, B, C, D, E, F, G, H, I, L, M, N, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, X, Z. Agora proba ti. A raíz deste reto xurdiron dúbidas que houbo que resolver, claro. A ver, que xorden dúbidas sobre o nome desta letra. En galego chámase G, pero nalgunhas siglas pode lerse Ga, cando se refire a algo de Galicia ou galego. Temos a DVG, o DOGA, o BNG, o PSDG, o PPDG. Pero curiosamente a Real Academia Galega é a RAG e non a RAGA. No resto dos casos, sempre G. Isto lese TFG e isto KGB. Digo xo eu. Pero o que se fixo viral no noso TikTok foi este vídeo nivel pro. Galego nivel pro. A ver se entendes o que di este señor. Elas dixen, al fin, venga, yo salí por aí para lá, bueno, a presión va a traer. Eu tamén, ao momento, mirei que era agua e tal, dixo, non pasa nada, non afogo a nadie. Como? Non entendiches, pero eso está clarísimo. Elas dixen, al fin, venga, yo salí por aí para lá, bueno, a presión va a traer. Eu tamén, ao momento, mirei que era agua e tal, dixo, non pasa nada, non afogo a nadie. É que vos tamén non entendedes nada. Sabedes que? Que non era Serafín, o señor do vídeo chámase Delfín. Un erro imperdoable de transcripción. Digo xo eu.